ti non o sabes, pero hai un árbore que non existe cuxa sombra te protexe. Igual ca razón matemática pola que un límite tende o infinito. Igual ca calor latente nunha materia que cambia de estado. A autenticidade é a verdade dunha voz inconfundible. A voz de Olga Novo é a voz dunha escritora da pobra do Brollón que coa súa obra Felicidade acadou o Premio Nacional de Poesía. Desde a sensibilidade, desde a dozura tamén, eh, desde o vitalismo, en toda esa mirada, digamos, que conflúe un universo múltiple, por suposto. Eu concibo a poesía non tanto como unha arte verbal ou unha arte escrita, senón como unha maneira de estar no mundo. Felicidade é unha parte máis do seu mundo. O título dunha obra que se asenta no xogo dun encontro afectivo. Felicidade é unha obra escrita ao longo de sete anos, e responde a un ciclo vital, a unha parte da miña vida na que confluen pois dous feitos moi importantes, un é a concepción e nacemento da miña filla e a enfermidade e morte do meu pai. Unha idade emocional que deixa a pegada dunha persoa que xa non está. Existencia completa dende unha paisaxe surrealista e dende a ollada dunha muller labrega. Eu mesma vin desaparecer prácticamente a vida deste lugar no que estamos, eu recordo de pequena todas as casas habitadas, co, con persoas, claro, coas familias, pero tamén cos animais de cada casa. E hoxendía eh, o que temos aquí é un silencio implacable. Unha poesía que busca o amparo da súa terra, esa na que se criou e onde con fascinación escoitaba de nena a musicalidade desa poética que non esquece máis ou menos a idade de tres anos, porque ainda non ia á escola, e teño recordo moi vívido de estar coa miña nai na cociña mentre ela facía o caldo, e ela recitábame ás veces algúns romances tradicionais que ela xa recibira eh, por herdanza oral, pola tradición oral da súa nai e da súa aboa esa nena criada nunha casa humilde. Non había libros na miña casa, é dicir, o que había eran os libros de texto meus e eh, dos meus irmáns maiores. Entón eu buscaba nos libros de, de lengua española dos meus irmáns maiores, buscaba aqueles textos que tiñan as liñas cortadas. E que aquí en Vila Armao viu como nacían as súas primeiras manifestacións poéticas. Redor máis ou menos da idade de oito anos, pois decidín escribilo seu, porque considerei que así non se meían acabar nunca. Entón comecei a escribir por unha necesidade eh moi profunda, unha necesidade poética eh verdadeiramente auténtica. A autenticidade dunha poesía que buscaba a súa inspiración recitando os versos de Uxío Neira dende o seu cuarto ou no frescor das árbores que dan cor a súa aldea. E dediquei todo aquel verán a a practicar non? a composición das estrofas clásicas a partir dos libros de texto dos meus irmáns maiores eh, para que a poesía non se me acabase nunca e non se me acabou. Felicidade é a beleza e o amor dunha cultura tradicional. Esa beleza que sempre salva e que sempre cura. O centeo cambando ante unha orde do vento e ti, o día da festa, cun vestidiño novo tan humilde o poema mendado con fío vasto e a colcha de cadros de lá de mil cores, que pesa no inverno como a saraiba no lombo do monte, bruando como un boi ou como o amor cando chega pola carretera arriba e entra na aira e se chanta no medio da vida como un estadullo na ladreado carro, entón todo xira arredor de ti, igual que a razón matemática pola que un límite tende o infinito, igual ca calor latente nunha materia que cambia de estado